nome completo é Rutilio Doris Álvarez. Nací en Puente Grande, bueno, unha aldea ali que está ao lado dun puente que chamábase Fontecuberta. Pero casi se conoce polo nome de Puente Grande. Naquela época, pois teño lembranzas moi agradables e outras non tanto, claro, que pasa con todas as cousas. E a escola estaba no fondo había unha eira, e no fondo da eira estaba a escola, e eu estaba na cima. Bueno, e os recordos que teño que de cando xogábamos ali naquela eira, os cativos do pueblo, antes da escuela, despois da escuela, e á escuela si que nunca faltei ningún día, eso si que non, sempre, acórdome unha vez que, despois claro, o maestro presumía, cando tiña algunha visita, presumía dos alumnos, claro está. Naquela escola xa estaba aquilo bastante ben, eu polo menos encontraba normal. Eu estaba ao lado da biblioteca, nunha biblioteca que non había así moitos libros, pero bueno, eu como me gustaba moito a lectura, estaba ao lado da biblioteca, así que sabía a lección ou non tiña outra cousa que facer, sacaba o libro da biblioteca e poñame a ler naquilo, porque foi sempre moi amiga da lectura. A casa de meus avós estaba na cima da eira e a escola estaba no fondo. Estaba ali. A mí daba unha envidia aos rapaces que viñan de lexos, porque claro, eu salía e xa estaba na casa. Daba envidia aos que viñan de lexos porque viñan brincando polo camiño. O meu pai era mestre e a miña nai pois as súas labores, bordaba e pintaba, era así moi maiosa. A miña vocación é que ao tempo, claro, eu non sabía, tal vez se soupese, se estuvese o discernimento que teño despois, tal vez escollese despois outra carreira, pero naquelas o destino da muller era ser ama de casa ou mestra. Entón, pois nada, fixen o ingreso, eu non fixen o bachillerato, ingresei directamente na escola normal. Despois intentei facer o bachillerato, anduve actuando a ver as que me podían convalidar para ter tamén o bachillerato, pero logo despois deixeino, porque despois dediqueime, fixen outras oposicións, fixen as oposicións a 10.000 habitantes, e a probeiras, fixen as oposicións a dirección de graduada e a probeiras, entón xa me desentendi do bachillerato. A Escola Normal de Ourense, onde fixen os meus estudios. A mí gustaban moito os estudios, e cambio, si, pois mire, despois cando xa era maior, as miñas amigas, algunha amiga e a miña irmá iban ao paseo e eu iba á biblioteca a ler, á biblioteca provincial. Sacaba libros da biblioteca provincial e levábaos, sempre me gustou moito a lectura. Gustábame a literatura e a historia, eran as que máis me gustaban. Unha profesora que era metódica, seguía, porque eu tamén son unha metódica, non me gusta dar os saltos. Entón, pois eso, salín cos conocimientos da edad antigua e da edad media, pois bastante consolidados, bueno, porque estaban, porque iban con orde. Pero logo despois chegamos á moderna e tuvemos outros profesores, que lle sonará, que era moi famoso tal señor Risco, Vicente Risco. Tiña uns conocimientos extraordinarios, pero era dun desorden, e eu nese desorden non me entendo. Terminei aos 18 anos, e despois había posicións, pero había que matricularse
xa antes de, non sei canto tempo antes, e eu ya non tiña cumprido os 18 anos. Entón non me puiden matricular nas oposicións para a praza en propiedad. Entón foi cando había o grado profesional e fixen a oposición ao grado profesional, que tamén as oposicións ao grado profesional tamén supuña un bo examen, que non era así, non se pasaba así de calquera xeito. Había que estar bastante ben preparado, foi todo un verano as clases particulares, seguí estudiando e despois ingresei e tuve a sorte de aprobar. Entón, estuve no grado profesional. Cando surgiu o movimento, a guerra civil, eu estaba no profesional, cursaba, non sei en que promoción era, na cuarta. Era a cuarta promoción, ou cuarta e quinta, porque despois xa dun plumazo se barreu todo. Ao grado profesional tiñamos direito a plazas de máis de 5.000 habitantes ou 10.000 habitantes, e un sueldo un pouco superior, porque o sueldo do maestro tamén era irrisorio. Tiñamos un sueldo de, parece que era de 1.000 pesetas ao mes. O grado profesional encontraba estupendo. Profundizar un pouco nos conhecimentos que se tiñan e era máis ben pedagógico, ou metodológico, de enseñarnos como actuar na escuela, e facíamos pruebas andábamos polos colegios, así por parexas, faéndolle experimentos ou pruebas aos nenos de visualidade, no tacto, o peso. A primeira escola foi en Olás. Era unha escola mixta, unha escola bueno, mixta tamén son agora, pero era unitaria, é dicir, que tiña ali todos os grupos, todos os grados, os párvulos non, porque entraban aos 7 anos, pero despois estaba os de 7 anos, despois os de 7 a 8, os 7 a 9, despois hasta os 14 anos tíñaos todos. Era moi traballoso, iso é verdad, era moi traballoso, porque un víase e deseábase, pero bueno, iba salindo a flote. Ademais, non sei, había máis había unha gran compenetración entre o mestre e os alumnos. Había moito contacto. Eu encontraba, despois que estuve xa graduada, encontraba moi ben aquela compenetración. E como organizaba? Pois claro, había que facer lectura cos que empezaban, como estaba a lectura, había que hacer lectura individual, claro está. E despois con moitos outros que non acababan que teñan unha comprensión máis lenta, tamén había que individualizar moito a enseñanza. A escuela era unha escuela de nova creación, entón estaba ben, tiña uns bancos bastante ben, pero os encerados casi sempre tuve que tomar parte, fer o encerado despois ao meu xeito, porque eu quería un encerado amplio, grande, non o solía ver. Entón, o encerado sí que trataba eu procuraba un encerado amplio para que me debese, sobre todo nunha escola mixta, había que hacer compartimentos. Por exemplo, cando deixaba os pequenos, puñalle os que ainda non sabían ler, puñalle uns dibuxos, por exemplo, que sei, unha mazá, e despois puñalle unha M, porque eles non sabían ler, pero a M xa iban conocendo, e iban poñendo así uns dibuxos apropiados coas letras que eles iban conocendo. E
E despois cos outros, pois eso, iba así arreglando como podía. 5 ou 6 anos estuve. Despois unha cousa moi rara que eso non, despois, eu non sei, houve un concurso, non houve un concurso, porque a nós non nos deixaron elegir. Estendéronos por España adiante. Non sei quen deu esa orden e a mí tocoume en Teruel, unha escola en Teruel, en Formiche Baixo. Tiña moita curiosidade por ir, pero acolleronme moi ben, era unha xente boísima, amable, a dise para en Formiche Baixo. Primeiro estuve, claro, alojaronme ali uns veciños, do pueblo, e estuve moi satisfeita ali, con eles. Pero tiña unha casa tamén, había casa escuela, e era unha casa moi decente. Tiña o seu inodoro, tiña os seus cuartos, tiña a súa chiminea, porque non había cociñas económicas, pero todos tiñan unha chiminea, porque ali feía moito frío, Non encontrei moita diferencia. Ademais, eu, claro, eu seguía traballando, tiña a escola mixta, e seguía traballando co meu ritmo. Os rapaces eran polo estilo. Había un sacerdote xove que tamén era que foi o que despois eu substituíu, despois eu levara un kilométrico, e despois acabamos o kilométrico, claro, me lástima perderlo, terminei un pouco antes de acabar o curso. Entón quedou o sacerdote poñendo as clases. Estuve o curso, non estuve completo, porque se me acababa o kilométrico, pero casi estuve o curso completo. Despois estuve en Orga, unha escola ali cerca tamén. Fui ali a unha escola que se chamaba Orga. Pero aquela ali sí que estaba completamente destartalada a escuela, non había bancos, ali foi onde tamén xuntei o pueblo, non pedín axuda ao alcalde, estaba cerca de Celanova, non pedín axuda ao alcalde ni nada, eu reunín o pueblo, cortaron un piñeiro, levárono a serrar e fixemos, segundo o deseño que eu dei, fixeron ali o carpinteiro, uns bancos moi xeitosos, e despois tamén uns bancos, unhas mesas planas para os máis pequenos, bien, resultou moi ben aquilo. Os bancos colgados, os bancos destartelados, que os rapaces ali non podían, sobre todo os pequenos, non era imposible, que eu non sei, a maestra que estuvera antes, como puido aguantar aquilo de estar naquela situación con aqueles bancos destartelados, incómodos completamente. Bueno, despois me felicitoume pola miña decisión de renovar o mobiliario completamente. E a xente porque viron que era unha necesidade extrema, aqueles bancos non podían estar os rapaces ali, aquilo había que arreglalo necesariamente, non podía ser de outra maneira. Entón, pois nada, colaboraron estupendamente, sí. Eu tudo eso. Eles lle pagaron ao carpinteiro, porque eu non desembolsei nada, máis só puxen o movimento ao pueblo e listo. E ali ainda estuve uns 5 ou 6 anos, ainda estuve bastante tempo, hasta que fixen as oposicións e fui para Viveiro. Pois Viveiro era un grupo escolar Pastor Díaz. Eu en Viveiro encontrei-me moi ben. Era unha xente moi amable, encontrei-me tamén cunha mestra que me acolleu na casa
estuve na casa dela algún tempo, bueno, encontrei estupendamente en Viveiro. Seguía sendo escola unitaria, sí, non estaba graduada, pero despois, claro, tuve fui para a escola, outra para unha escola unitaria, e Xunqueira, por causa de estar un matrimonio xunto, tuve que trasladarme para que o matrimonio estivese xunto. E como eu sabía que Hermógenes para lá, o meu marido para ali, para Viveiro, non iba de ninguna das maneiras, porque non iba, porque non ali non tiña o seu hábitat, non tiña onde facer os seus experimentos, non tiña onde dedicarse á avicultura. As súas aficións agrícolas ali non tiñan lugar, non tiñan cabida en Viveiro. Entonces eu tuve que deixar Viveiro, se un matrimonio quería estar xunto, tuve que renunciar a ser ser directora ali sin grado, a meterme nunha escola mixta en Xunqueira, e aceptei, claro está. Por iso me sacrifiquei a vir para a escola mixta, porque eu vía que a labor era estupenda, enseñaba a cuidar os animales, a fortalecer os prados, a mellorar a avicultura, porque levou, bueno, xa dice por aí, ganara moitos concursos de puesta, estableceu un comedor escolar, que non había, pero había moita necesidade, desde logo, e a súa idea era de que se un rapaz estaba mal alimentado non podía prestar atención. Entón, eso tamén tuvo gran empeño en instalar un comedor escolar, e por iso eu dixen, bueno, teño que secundar esta labor, non teño outra solución, a que sacrifica a miña carreira un pouco ou moito, todo. Notaba moitas deficiencias, pero, bueno, había que soslayalas como pudese. Non foi traumático porque o fixera con gusto, pero claro, encontrarme cunha escola numerosísima, un encerado grande, tiña os asientos e as mesas tamén eran cómodas, bueno, pois sí, desenvolvíame bastante ben con toda aquela chusma de rapaces. E hasta me veu pedir un pobre que era así un pouco tarado, non tiña tarado mental. Quería, entonces, un irmão, estaban de caseiros ali no pueblo, entonces un irmão pediume por favor, a ver se lle metía o irmão, a ver se lle sacaba algo de luz con el. Entonces tamén me deu lástima e trouxe tamén o rapaz, pero fixen pouca labor, non, con el non pille grandes, algo aprendeu, pero moi pouca cousa. Despois, cando xa as chiquillas, os fillos xa eran un pouco crecidos, estuve coa idea de ir para a dirección, de solicitar a dirección de Curros Enríquez, o colegio ese que hai en Ourense. Pero resulta que o inspector jefe, non vou dicir nombres porque non tengo objeto, puxeme veto. Dixo que de mulleres, que de dirección de mulleres que estaban fartas. Debía ser un machista de UPA. E eu, claro, eu podía recurrir, me parece, que se recurrira judicialmente, que tiña que me corresponder. Porque eu tiña a plaza, en cambio o outro estaba nombrado por un director ou por quen fose, que o caso é que co director ise,
o que estaba de director, que foi tamén compañeiro meu de curso, tamén fora as oposicións a dirección graduada e suspenderan, e eu aprobei. E despois el seguiu ali de director, e eu, pois, non, puxome veto o inspector jefe, que eu tamén, para non me meter en dibuxos, meterme en líos, tamén pasei e listo. A veces tamén falábamos en gallego, pero máis era o castelán, porque naquele tempo había eso, de que tiña que ser o castelán. Entón, casi sempre as relacións, as conversacións ou as leccións, pois eran en castelán, sí, casi sempre, sí. Sí, a disciplina, pois, procurando telos ocupados sempre, telos con algunha labor. Por exemplo, as tardes, bueno, eso era cando estaba na escola unitaria, as tardes que había que dedicábamos máis ben á lectura e así, do texto que leían, tiña que mirar as palabras de ortografía. Entón, era listo, unha H, a B e a V, máis importantes. E logo despois, que fosen mirando o texto, e as de H que fixesen na columna da H, etc. O V, nas columnas correspondientes. E despois mandáballe escribir con aquelas palabras, que escribisen frases, esos maiores, claro, os outros xa non, os pequenos que non sabían fazer eso, pois xa non o facían. Bueno, resultaba eso tamén, estaban entretenidos, e mentres tanto ocupábase do outro grupo deses alumnos que necesitaban máis axuda. Había de todo, calificación continua e tamén exámenes, pero claro, máis tiñas en conta a evaluación continua cos exámenes, eso é certo, sí. Despois, cando xa surgiu o certificado escolar, despois xa tiñamos que leválos a Maceda para que, e ali xa examinábanse, e se o merecía xa lle daban o certificado escolar, e se non, tiña que repetir outra vez. Unha inspectora que lle chamaba Doña Lucía Luchi. Sí, porque aquilo despois eu tamén tuve a iniciación profesional. Despois eu tiña unha obra máis de clases para as chiquillas maiores, para aprender para as labores. Entón, pois claro, pois facía labores moi bonitas. Despois fixemos unha exposición en Xunqueira cas labores que as rapazas na hora esa de iniciación profesional, bueno, meu marido Hermógenes tiña a iniciación agrícola e eu tiña a iniciación artesana de labores, e fixemos unha exposición en Xunqueira das labores que fixeran as chiquillas. Entón, aquilo tamén redundou, despois a Doña Lucía viuno, creo que me foi o tempo cando me deu un voto de gracias por eso. Estaba suscrita a revistas pedagógicas. Eu fixeros en Orense. Houve varios cursos de reciclaje, bueno, 2 ou 3 fixen en Orense, eso, para poñerse o día en pedagogía e conocimientos. En Xunqueira estuve, hasta que me jubilei. Porque como a mí me gustaba moito a lectura, sempre, claro, levantábamos a tarde, despois andaba sempre, despois o comer
desayunarme con toda a calma, lendo un periódico e tal, pois xa non me foi así demasiado traumático. Sí, algunhas veces extrañeino, pero xa non me foi así demasiado traumático. No, eso, o ter que, o deixar de ir á escuela. Así que me jubilei todos os días, pois, collía o coche, porque estaba noutra aldea, collía o coche e iba a veñer dar clases a un disminuído físico. Ele entendía todo, e comprendía todo. Estaba completamente, claro, olvidado, nadie se preocupaba del, e a mí ocorríuseme de a ver se podía sacar algo limpio. E, en efecto, todos os días iba unha hora ou o tempo hasta que nos cansábamos, estaba con el dándolle clases. E logrei que aprendese a ler, que aprendese algo de cuentas, e a escribir, claro, mal, porque claro, as mans non as daba manejado, pero bueno, el iba tirando. Gustábame a jardinería. Entonces plantei mirtos na finca, aquela que tiñamos en Xunqueira, todos aqueles mirtos e aqueles setos que teño, todos foron plantados pola miña man. Cando empecé a non ver, e despois me operei de cataratas, e seguín sin ver, non me era suficiente para desenvolverme, para ler, ni para nada. Entonces, eu tiña que dedicarme a algo. Entonces, eu viña con unha das fillas e fomos alá, ao 11, e estaba o delegado. E dixenlle que eu as miñas pretensións, que eu quería aprender o braille, porque iso, que me había quedado sin vista, e que non ía para ler, e que eu quería seguir lendo. Entonces, claro, díxome, pero mire, xe non temos profesora, pero vive con tantas ganas de aprender o braille que dixo, bueno, pois entonces, veña, que sea eu, e era o delegado, non nos daba clase, nem moito menos, que sea eu, empezo eu logo a darlle algunha clase. Pero bueno, despois veu enseguida a profesora de braille, e entón empecei xa a aprender o braille. A mí solucionoume un montón, porque isto xa as obras que lin en braille, todos os días, pois claro, paso moito rato lendo neses libros e nas revistas que me veñen. A escuela era o primordial de todo. A dedicación exclusiva que eu lle dedicaba. Non me importaba o tempo. Recordo un día que lle dixen, os mércoles era redacción. Entón dixenlle aos chiquillos, bueno, pois agora vadesme discurrir un conto. Cada un, pero non sabemos tantos como vamos facer. Entón eu empecé tamén a contar un conto que estaba inventando, claro, pois sí. Cheguei un momento que tamén xa me atasquei, xa non sei para onde seguir. Dixen, pois así por o estilo, fedelo vos. Pero despois os rapaces, sobre todo un dicíame, siga, doña Otilia, siga, termina o conto, estaba todo interesado polo conto. Así cousiñas así, sin maior importancia.